O alcalde de Pontevedra fixo unha valoración positiva da reunión mantida esta mañá con Núñez Feijóo, na que se repasaron os proxectos en marcha ou previstos para a cidade, que a Xunta cifra nuns 200 millóns de euros. Teño que valorarlo positivamente, non? A realidade é que hai unha serie de proxectos que están concretando a final deste mandato, que tardaron en concretarse, uns están executados e que eu creo que é unha línea correcta, non? Independentemente de que as aspiracións do alcalde de Pontevedra sobre certas cuestións pois son máis das que se poden conseguir neste momento, non? A maioría dos asuntos tratados tiveron que ver cas infraestructuras. Con respecto ao Gran Montecelo, a Xunta está ca tramitación do plan sectorial e a previsión é contratar a obra antes de que remate o 2019. O que decimos é que queremos un hospital público que teña futuro, que teña infraestructura suficiente, non nos comprometemos a poñer 4 millóns de euros e a facer unha serie de cuestións que ten que ver coa abastecemento, co tema da rede viaria perimetral, etc., e nós vamos a manter eses compromisos, pero xa as cuestións outras son un tema que ni nos deixan ni nos vamos a meter, non? Unha vez rematado o Gran Montecelo, o Hospital Provincial podería ser destinado a nova residencia xeriátrica, con 120 prazas públicas. Esta é unha das opcións que se manexan en relación ao prometido centro de maiores. Tamén se contempla a posibilidade de reabrir o antigo asilo de anciáns. Nos, de feito, fixemos de propostas, falamos, por un lado, de que xestionaran a posta en funcionamento do antigo asilo de ancianos, que é unha residencia que está funcionando aí. Me comentou que estaban negociando coas monxas e tal, para ver de que se volva a abrir, de alguma maneira. E logo, a alternativa que teñen é unha parte, ou grande parte, do Hospital Provincial cando deixe de ser Hospital Provincial, ou cando se amplíe Montecelo. No que respecta á variante de Alba, levarase a cabo finalmente unha proposta máis próxima á cidade, diferente á feita no seu momento polo Concello. Queda tan só a autorización de fomento para enlazar ca Nacional 550. Eles fan outra proposta e nós non vamos a poñer ningún tipo de pegas para que se execute, non? Entendemos que é un avance, outra cosa que nos gustara máis anterior, pero é un avance que é unha variante que vai desde perto da variante de Pollo, sabes? Da rotonda da variante de Pollo, un pouco antes aínda, indo desde Pontevedra, e que sale na reta esta da Ferreira, máis ou menos. En canto á intervención na PO 225 á altura de San Caetano para mellorar a seguridade viaria, a Xunta ten proxectada unha senda peonil que presentou o pasado venres. Tamén se falou na reunión da estación intermodal, para a que se firmará un convenio co fin de licitala de maneira inmediata e para a que o Concello aportará €500.000 máis do previsto inicialmente. Estamos a piques de asinar un convenio, tuvo certas variacións respecto ao compromiso inicial, na medida en que polo menos se vai a levantar o río dos Gafos naquela zona e se vai a entrar solo por Josefina Ruti e iso, xenera unha disminución dos tráficos de autobuses por diante da estación e mellora os tráficos peonís, etc. O único defecto que ten é que sube o orzamento, claro, e entón vamos a asinar un compromiso de 1,5 millón en vez de 1 millón. Tampouco faltou na conversa o saneamento da ría e a depuradora de Praceres. Lores reiterou a postura do Concello de que non é necesaria unha ampliación, senón unha mellora da tecnoloxía da planta. Transmitimos a nosa opinión de que sí que entendemos que hai que mellorar o funcionamento da actual depuradora, e que, en todo caso, creemos que hai que facer outras cousas antes de ampliar a depuradora. Sexa mellorar o separativo de pluviais e residuais, especialmente nos outros concellos de Mar e de Pontevedra, controlar os vertidos industriais, os do Porto, etc., antes de falar de ningunha ampliación, que nós non estamos de acordo en que se faga, e senón habería tamén alternativas que po Concello de Pontevedra esa depuradora é suficiente se se mellora a súa tecnoloxía, non? Outro tema de conversa foron as obras xa avanzadas do edificio dos novos xulgados e na antiga sede da Xunta en Benito Corval, que deberían estar rematadas nos vindeiros meses.